Vilaxoán perde poboación o seu declive patente en moitas rúas onde as casas habitadas conviven con outras que pouco a pouco foron esmorecendo. Ante esta situación, o Concello de Vilagarcía quere poñer en marcha un plan integral de rehabilitación de vivendas para asentar novos veciños. Intentar xerar algún tipo de instrumento o que lle permita a todos os habitantes ou xente que poida habitar Vilaxoán e chegar a que esas vivendas se rehabiliten a precios moi cómodos. Rabella tamén ten en mente que o Concello sexa o que se encargue da rehabilitación de algunhas vivendas, faríase a través de cesións. Como traballaba o Consorcio de Santiago na súa parte histórica, que era, adquiría as vivendas durante un prazo a mellor de 20-25 anos e despois a rehabilitaba durante eses 20-25 anos. Era o Concello o que socialmente alquilaba esas vivendas e despois volvían a cargo dos seus propietarios. Polo de agora, o Concello descoñece o número exacto de vivendas deshabitadas ou ruinosas que hai en Vilaxoán. A idea é conseguir toda esa información a través deste plan que pretenden financiar con fondos europeos. Xa saíron fai anos fondos FEDER para este tipo de axudas de vivendas de poboaciones que perden xente. Entón, no noso plan é facer ese tipo de proxecto para estar preparados no momento preciso no que salga outro plan de revalorización e posta en valor destes povos. O goberno local entende que en canto se volvan a habitar as casas, a vila rexurdirá co asentamento de novos establecementos. Rabella defende o papel das administracións no proceso de recuperación da zona co asentamento de novos servizos como a gardería e comprométese a seguir recuperando as rúas.